mirai que estou feliz hoxe, porque despois de unha chea, eu non saio do Concello de Pontevedra, dos límites do Concello de Pontevedra, nen do día 24. E xa vos sabedes que eu son correcaminos, que me gusta andar dun lado para outro. E para min, foi un esforzo, e tiña morriña de salir. Por suposto, hoxe non estou no Concello de Pontevedra. Hoxe, porque agora xa levantaron o confinamento. E xa se pode ir a Lama, Ponte Caldela, Soutomaior, podes ir a Cerdedo, Portobal, non xa de sitios. Non habrá mundo que ver. Lóxicamente, eu non parei de traballar, porque recorrín todos os regatos do Concello de Pontevedra durante o confinamento. Casi acabo con Pontellas, Pontillóns, Pasos, Muiños, poucos me quedan, por certo, moitos. Eu agora o que quería era, se me queres facer caso, algún, a mellor algún dos que hai aí, ata me fai caso. É que eu ayer vi unhas escenas que me preocuparon a chea. Eu vivo, a panadería miña queda a 50 metros escasos de onde eu vivo, pero teño que atravesar a división entre Marín e Pontevedra. Eu, aunque algún penso o contrario, son bastante respetuoso das leis. Sí, ata podo ser un antisistema, porque os que non respetan son outros, que fan o que les salen de las narices. E que legislan, dicen unha cousa e fan outra. Pero vi que a xente ten unhas ganas endiabladas de salir, pero as escenas que mirei en determinados locales preocuparon, porque a xente non ten medo, ni a poñerse enfermo, ni a poñer enfermo a outro. De verdad, que eu ata sentín vergonha. Mais que seres humanos, ayer, algúns, e eu vou me incluir, parecíamos carneiros. Sí, vendo o que vin ayer, eu estou no convencimento personal de que o home non evolucionou do mundo, non? Darwin estaba equivocado. Evolucionamos do carneiro ou da patata, que é redonda, parece que ten cabeza e ten ollos tamén, como non. Pero despois de aquí, a digo, o carneiro, cando non ten que facer, colle, vai contra un palo da luz e bate ali. E aquí a xente non fai caso, ni o presidente da Xunta, ni o presidente do goberno, ni o outro, lóxicamente a min tampouco. Pero, é persona, eu son antisistema, isto é o secuestro, non sei que. Home, perdona a expresión, falando en Román Paladino, se queremos, nos podemos bien. Facémoslle caso, e eses que dicen que están por secuestrar as libertades, non sei que, comportámonos, e os tipos xa non poden confinar de novo. Non, pero eu ayer estaba preocupado e me fastidia, sí, esa palabra queda ben así, porque isto é a todos os públicos, me fastidia moito que me volvan a encerrar dentro do perímetro do Concello de Pontevedra, porque xa teño moi pateado. E me gusta tamén salir a algún lado, disfrutar deste sitio. E o que non disfruta é porque non lle dá gana. Eu levo toda a tarde pateando ríos, camiños, corredoiras, e solamente vi moi lexos, a un grupo de motoristas por unha carretera. O sea, que sitios por onde ir hai. Así que, se queres facerme caso, comportámonos, hombre. Facerme o favor, ven. E desta demostramos que podemos nós e que non lle vamos facer caso, pero nos vamos fastidiar. Ven, ata logo.